Acción! Estamos aquí na penúltima xornada da Liga de Villar do Noroeste no frontón de Riazor cos tres finalistas. Aquí os temos. Vamos a preguntar primeiro pois que como se viron na final, como foi ese emocionante final aí, os tres. Bueno, foi moi importante. Sergio é un home que está acostumado a ganar e bueno, foi moi duro, Declaracións do gañador, aquí o segundo, Luís tamén. Nada, pois chegar ao final, a isto, pois é unha alegría. A nadie tuvo que nada máis. Moita deportividade, como vemos, entre os xogadores. Sergio. Non puido ser, nos xuntamos dous xarutos, pai e fillo, para tratar de desbancar aos perigosos e terribles fillos de sangue, pero non foi posible. Aunamos esforzos, tácticas, semanas de entrenamento, noites sin dormir, pero non foi posible. Agardamos que na próxima xornada faremos algo máis productivo. Bueno, ainda así, foron os primeiros hoxe en puntos, o sea que siguen primeiro, unha xornada con moitos varados, e bueno, o próximo día decídese todo, así que aquí o deixamos. Veña.